A faba de Lourenza, o queixo do cebreiro ou o viño da Ribeira Sacra serán analizados o 18 e 19 de decembro nas primeiras xornadas de turismo agroalimentario e desenvolvemento local que terán lugar na Deputación de Lugo. Tendo como punto de partida a gastronomía e a alimentación, dado que, dende sempre, formaron parte da oferta turística como elemento complementario á experiencia nos distintos destinos turísticos. Enmarcadas dentro do Plan Estratéxico de Turismo, comezarán o martes 18 ás 9:30 da mañá. Tras a inauguración terá lugar a testemuña, novas oportunidades turísticas como alternativa ao desenvolvemento local, agroturismo ou turismo agroalimentario e, posteriormente, falarase de enoturismo co director do Instituto Galego do Viño, Xoán Cannas. Xa pola tarde levarase a cabo un coloquio sobre o potencial do sector alimentario lucense para a creación de novos postos turísticos. O mércores haberá unha xornada práctica en Lourenza. Os asistentes poderán trasladarse ao Val de Lourenza, onde haberá visitas guiadas polo patrimonio artístico de Lourenza, paseos pola natureza, degustación gastronómica, obviamente, dos produtos da comarca, como non da faba de Lourenza, e haberá tamén visitas guiadas a outros puntos. Os atractivos gastronómicos da provincia poránse de manifesto nestas primeiras xornadas de turismo agroalimentario. Os interesados nesta actividade poden inscribirse de balde na páxina web da Deputación de Lugo. As prazas son limitadas.